Ti sabes o que é andar 70 kilómetros dunha tacada, pero ti non sabes o que é salir sábado e domingo e ter que ir traballar lunes, Entón, iso curte, Ves, David, o que tens que facer é unha dieta rica en cubos libres. A Sí. deixarte de proteínas. Ti mándalle 7 cubos libres. Ao día seguinte, coña a bicicleta e subo. No, quen boes, tío, bicicleta ao millón non tan. Rin ran, rin ran, rin ran, rin ran, eso flipas. A mar date conta que esa é moitísimo mellor, porque como non é sólido, eso tal como entra, sale. É unha maravilla. É gasolina pura. Eso non é sano, tío. Como poden facer eso? Somos auténticos animales, David. Somos personas feitas para autodestruirnos. Destruirnos. Tal putamente cual. E non me biches o día despois da cena de empresa. Nadie daba un duro por min. É como un campeón, como un champion. E ao día seguinte collía a bicicleta e fodíache outro tanto. Ahora, o lunes cagaríame na puta virgen. Despois ves, cargo no MoMA. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É dicir, é imposible, se eu botei 3 horas no MoMA na máis. Fin de semana. Onde está o límite do humor, Davis? No entendimiento. Se eso chiste non... Pregúntalle a Carlos Blanco. Eso é humor, cando eu pensaba que Carlo Blanco era a ciudad do Skyrim. É verdade, que río. Pero iso estudase no colegio, Davis. Teño cheu cara de que estudiei moito no colegio.